A Xunta invirte preto de 174.000 euros en 3 centros educativos de Boiro e Rianxo. As obras incluíron actuacións de carpinterías, a ampliación dun comedor e melloras de eficiencia enerxética. 3 centros educativos dos concellos de Boiro e Rianxo recibiron hoxe a visita da delegada da Xunta na Coruña para revisar as actuacións cometidas alí. Case 174.000 euros nos 3 centros destinados a aspectos como a mellora de eficiencia enerxética, a carpintería ou a ampliación dun comedor escolar. O centro boirense foi o CEIP Santa María de Castro, onde o investimento ascendeu a case 50.000 euros para a ampliación deste comedor. Para iso, empregouse a antiga casa do conserxe, liberada e situada á beira do inmoble. Era necesario ampliar o comedor escolar e o que se fixo foi utilizar a antigua vivenda do conserxe que estaba deshabitada e o que fixemos foi esta renovación, unha renovación que achegouse en torno a 50.000 euros, onde se fixo un derrumbe de o que era a separación entre a casa da actual cociña e se adecuou con materiales en dúbida importantes e positivos para este servicio, con a tarima flotante, con unhas luces LED tamén para forro enerxético, abrindo tamén unha porta de saída para temas de emerxencia e tamén comunicando con un baño para os rapaces e xa comunicando coa outra parte do centro. No comedor existente remodouse o mobiliario, fíxose unha nova encimeira e instalouse un falso teito acústico con nova iluminación LED. Complementase así con outras actuacións levadas a cabo polo Concello de Boiro que ascenden a preto de 200.000 euros. Bueno, ahora queda pendiente, a parte de infantil, o Concello inverteu tamén preto de 200.000 euros no que é o arranxo da fachada do colexio. Ahora queda pendiente o da infantil, xa yo acabo de trasladar agora a delegada territorial, a ver se podemos o antes posible facer esa actuación, a Xunta de Galicia, porque é unha obra tamén necesaria, non? A verdade é que a fachada, a verdade é que está en moi mal estado, o Concello fixo unha inversión importante e, darlles gracias por esta actuación e que siga contando con este colexio a Xunta de Galicia. A segunda visita foi ao IES Félix Muriel, de Rianxo, no que se levou a cabo o cambio parcial de carpintería do edificio cun investimento de case 48.000 euros. A intervención contemplou o cambio da carpintería de 14 ventás con perfilería de aluminio con rotura de ponte térmica, vidro de dobre folla e persiana incorporada colocada ao exterior. Onde se fixo tamén un importante investimento no cambio de máis de 14 ventanas do centro, sobre todo, varias razóns. Unha delas é para foros enerxéticos. En dúbida, o cambio desa carpintería de aluminio a que agora mesmo estamos achegando moitos centros de Galicia nos leva, a ter tamén unos aforros enerxéticos dentro que son as contas correntes, ás veces, cando estamos falando de IES, as contas da propia Consellería, e cando estamos falando de centros de educación infantil e primaria, eso lles correspondía a cada concello. A última parada de Belén do Campo no Barbanza foi no Centro de Educación Primaria Xosé María Brea Segade, no que se invertiron 76.000 euros en 3 actuacións. A primeira delas foi a renovación na instalación eléctrica, colocando algunhas luminarias novas e reformando os cadros e os mecanismos deteriorados. A segunda actuación consistiu na substitución da caldeira do centro, mellorando a sala de caldeiras e, finalmente, levouse a cabo a renovación de varias pezas do alicatado do vestíbulo xusto diante da porta de entrada á biblioteca. Ademais do anterior, aproveitouse para cambiar o falso teito dun dos baños, reparouse un pasamans de madeira danado e instalouse carpintería das dúas xanelas nunha aula. Se tuvo que facer unha nova oca, para todo un control de iluminación, de seguridade da enerxía nese centro, onde se fixo tamén un cambio de caldera, onde fixemos unha serie de actuaciones diversas que había que facer. Por lo tanto, seguimos co compromiso de seguir invertindo nos centros educativos de Galicia cunha planificación que empezou no ano 2021, que vai a rematar no ano 2028, e no que estamos a falar de 500 millóns de euros. Por lo tanto, para toda Galicia é importante sobre todo ese compromiso, sobre todo para ir dando respostas ás demandas que de cada centro educativo podamos observar e que, lóxicamente, traslada a comunidade educativa e que dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Educación, estamos dando resposta.